Olfatoso é un oso de 4 anos cun gran olfato ao que lle encanta o pastel de mazá que prepara a súa nai. O ano pasado estivo moi malito con tose e mocos. A súa nai dicía que tiña gripe e por iso tivo que quedarse na casa unha semana. Durante eses días, Olfatoso non puido cheirar o mel de Bella a abella, a súa mellor amiga. Nin as galletas que cada luns prepara o seu amigo Jacobo o lobo. Nin as hamburguesas tan deliciosas que cociña o señor Coello todos os venres. Este ano, a mamá Olfatosa quere evitar que o seu fillo volva a estar enfermiño. Por iso foi con el a visitar a Beira, a enfermeira, que vai poñerlle a vacina da gripe. Mentres Beira a prepara, aproveita para explicarlle a Olfatoso que a vacina que ten na man vai evitar que este ano volva a ter gripe. Olfatoso, esta vacina non se pica. Ponse nos 2 buratiños do nariz. Só notarás unhas gotiñas de auga en cada buratiño. E xa está. Estás preparado? Pois imos alá. A enfermeira púxolle a vacina no primeiro buratiño do nariz e despois contou. 1, 2 e 3. E despois púxolla no outro buratiño e contou. 1, 2 e 3. Cando Beira, a enfermeira, terminou de vacinar ao Olfatoso, preguntoulle a que cheiraba a vacina. E el díxolle que algodón de azucre. Olfatoso xa está vacinado. Agora tócache a ti. Toma exemplo e fai caso á enfermeira que che vai poñer a vacina nos 2 buratiños do nariz. Notarás unhas gotiñas de auga e terás que dicirnos a que cheiran. Felicidades, xa estás vacinado!